Benvidas, benvidos a este novo programa de Conversas da Memoria que hoxe ten de protagonista a trayectoria e a actuación política, social e cultural de Avelino Pousa Antelo. Avelino Pousa Antelo foi un destacado militante do galeguismo dende a proclamación da Segunda República e mantivo vivo o seu compromiso ata os últimos días da súa vida, no que este ano conmemoramos o seu 10º ano. Hoxe contaremos coa participación de Amancio Liñares, profesor e licenciado en Xeografía e Historia por la Universidade de Santiago de Compostela. É un home que estivo moi próximo a Avelino nas distintas iniciativas culturais nas que participou Avelino, nomeadamente a Fundación Castelao e outras iniciativas, e é autor de 2 libros que falan sobre a súa relación con Avelino Pousa Antelo, como é Conversas con Avelino e Paroladas con Avelino Pousa Antelo. Seguidamente conversaremos con Valentín García Gómez, secretario xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia, licenciado en Filoloxía Galego-Portuguesa, autor e colaborador en diferentes medios escritos. Ao remate destas conversas, emitiremos o meu documental Lembranzas e reflexións de Avelino Pousa Antelo. Agardo que sexa esta conversa do voso interés. Hola, Mancio, que tal? Hola, boas tardes. Hoxe nos reunimos ao redor da figura do noso querido Avelino Pousa Antelo. Sí, un home benemérito e moi lembrado, máis aínda neste ano, porque fixo o 10º ano do seu falecemento e con ese motivo houve unha serie de homenaxes, foi nomeado fillo predilecto do seu concello natal, da Baña, e tamén presentamos un libro que tiña eu como medio pendente con el, non? Este das paroladas. E grazas tamén a colaboración de alguén que tampouco está xa connosco, que é o seu discípulo amado Valentín Arias, non? Exactamente. Mira, volvamos un poquinho atrás, contanos en que contexto coñeces a Avelino. No tempo da transición política, nos anos 70, pois ao final do meu bacharelato, cando empezaba na universidade, eu creo que podería poñer 2 marcos. Por un lado, coñecémonos no ámbito comarcal, porque eu sabía pois dos cursiños que el daba, da súa vinculación co cooperativismo, coa cooperativa Feiraco, etc. Tamén daquela nace unha asociación da que de seguido fun presidente, que é a Asociación Cultural Afonseanes. El sempre fixose socio, bueno, sempre loou moito o labor desta asociación. Iso un pouco no ámbito comarcal. No ámbito galego, pois é a etapa pois da elaboración do Estatuto de Autonomía, a etapa en que el se vinculou ao renacido Partido Galeguista, bueno, aínda que eu non estaba afiliado a esa formación política, pero sempre o vin con moita simpatía. E logo, xa a implicación máis directa foi a partir do ano 84, cando con outro benemérito home, don Ramón Martínez López, se creou a Fundación Castelao, non? E a chegar o centenario de Castelao, creouse esta fundación, son un dos padroeiros, dos fundadores, e aí estaba don Ramón de presidente, Avelino de secretario. Uns pouquiños anos despois xa faleceu Ramón Martínez López, Avelino pasou a presidencia, eu fui secretario da Fundación Castelao con el durante unha década, prácticamente toda a década dos 90, e aí despois o meu sucesor foi precisamente Valentín García Gómez na Secretaría da Fundación Castelao, non? Como describirías a Avelino para a xente que non o coñece?
Pois Avelino Pousa, aparte de ser un home dunha vida moi dilatada, viviu 98 anos entre 1914 e 2012, e de ser sempre moi activo, moi ilusionante, moi teimudo nas súas conviccións, un férreo, un rexo galeguista. Eu sempre o defino con tres notas. Avelino foi un mestre de primaria. Avelino foi un agrarista, moi metido en todo o tema do cooperativismo, pero tamén outras aventuras, diríamos, relacionadas co mundo agrogandeiro, sobre todo o campo, e Avelino foi un galeguista, un nacionalista galego, polo tanto, sempre decía pedagogía, agrarismo e galeguismo, non? Un home moi dinámico e moi bueno, moi vehemente, moi apaixonado en todo iso que el creía con tanta forza, non? Ya. Bueno, paixón que se centraba obviamente en Galicia e a partir da súa capacidade, bueno, discursiva, a súa oratoria, era un home, bueno, moi comprometido con distintos aspectos que teñen que ver con noso país e con figuras, o caso de Castelao, como ben Sí, decías, sí, o sí. caso de Alexandre Bóveda tamén. Tamén, sí, efectivamente, ele estivo na Fundación Bóveda, incluso na Fundación Fernández Flórez, estivo moi vinculado tamén a todo o que é o tema do Pedrón de Ouro, é que estivo en moitas entidades. Avelino foi un militante de moitas cousas, é un entusiasta, non? Entonces, neste sentido, son destas persoas que se botan en falta, pois precisamente porque aínda con esa vellez tan activa, pois o seu espírito foi sempre xuvenil, sempre estivo rodeado de xente nova, da mocidade, sempre alentando iniciativas en prol do noso país e do mundo, porque ao mellor tamén habería que decir que era un humanista, só centrado en Galicia, senón que todas as causas nobres do ser humano, en calquera lugar do mundo, pois en Avelino tiñan un interese, non? Avelino chegou moi vivo, moi lúcido, moi dinámico, Sí, sí, e iso foi de unha outra maneira manifestado nas colaboracións radiofónicas que tuvo sí. nos últimos anos da súa vida e da cal ti fixeches un libro que son as paroladas de Avelino Sí, Pousa na Radio Galega. Contanos un pouco como foi, non sí, sei se teño aquí aí o a texto. cuberta deste libro precisamente, non? Creo que a caricatura de Ciro é moi fermosa, tamén a que lle puxeron na cuberta. Este libro ten unha intrahistoria. Como ben dicías, Avelino participou na radio, pero non só de maior. As aventuras de Avelino coas ondas apareceron xa naquela Radio Galicia que se creou en Santiago de Compostela nos anos da Segunda República. E sempre tivo programas de colaboración na radio, pois cando estivo, por exemplo, en Lugo, ou cando estivo en Canarias, en Tenerife, ou cando estivo en Zaragoza, en emisoras tamén de Galicia, é dicir, o vínculo de Avelino ca radio foi sempre constante, normalmente con programas de tipo cultural, divulgativo, centrado tanto no galeguismo como no tema agrario da súa especialidade, non? Como no magisterio tamén. Pero o que se recolle nesta obriña, a que facemos referencia, son as súas colaboracións na Radio Galega, na Radio Autonómica de Galicia. El durante uns anos formou parte duns parladoiros de comentaristas, ali estaba, por exemplo, Carlos Mello, estaba José Luis Barreiro ou outra xente, pero aparte diso, tiña esta sección das paroladas que ia comentando temas de actualidade, non? O seu discípulo tamén desaparecido, eu dicía que foi a primeira vez que escribín un libro no que o coautor pois é unha persoa que xa non está connosco, non é, por así dicirlo, póstumo. Valentín Arias López pasou o gran traballo pois de transcribir todas estas paroladas a papel e cando pouco antes de finar Avelino, bueno, por certo, Valentín, o discípulo, finou un pouco antes que o mestre, non? Por certo, unha persoa tamén moi boa, o pai de Xela Arias, da escritora, Valentín, mandárame pois isto dicindo que a ver se había alguna maneira de editalo. Eu daquela, xunto co profesor Antonio Puentes, levábamos a editorial 3C3,
bueno, por unha serie de circunstancias daquela non puido sair, en vida de Valentín, nin ano e pico despois, cando falece Avelino, tampouco en vida de Avelino, pasou é que me quedaba aí como unha materia pendente de resolver, e agora, o ano pasado, cando se estaba a cumprir, iba a chegar o 10º ano do seu falecemento, pois, bueno, dixen, a ver se lle podemos dar un pulo a isto, falei con 2 concellos, cos alcaldes da Baña, o concello onde naceu Avelino, co alcalde de Teo, o concello onde finou Avelino, os dous se mostraron con entusiasmo a favor de facer esta edición, bueno, 10 anos despois da súa morte, pois puidemos presentala, non? Tivemos presentacións na Baña, en Compostela, en Teo, tamén Política Lingüística nos axudou collendo exemplares. Bueno, agora facemos a presentación aquí. Facemos a presentación aquí. Foi unha maneira tamén de reencontrarnos ca familia Arias, ca familia de Valentín Arias, ca súa viúva e os seus fillos. Foron uns encontros moi agradables, tamén coincidiron con ese acto na Baña de fillo predilecto, e, bueno, creo que foi unha maneira, aparte dese acto que normalmente se fai todos os meses de agosto en Teo, lembrando a memoria de Avelino, pois creo que este ano 2022 pois tivo este plus, non? Que fillo predilecto da Baña, edición de As paroladas de Avelino Pousa Antelo na Radio Galega. Canto de vixencia ten esas paroladas que eu recordo de escoitar na radio con moito sí, cariño e interese, porque, bueno, eu teño especial aprecio por Avelino, pero canta vixencia ten ese legado? A ver, son temas moi misceláneos, son moi diversos, e non é unha cousiña menor en canto a extensión, porque teño que mirar o número, pero chegamos ás 167 paroladas, pero algunhas teñen incluso 2 capítulos, e, polo tanto, temos temas moi variados, desde relativas a biografías de personaxes, relativas a pensamentos sobre a defensa do galego, do galeguismo, temas moi de actualidade do país, temas literarios, temas artísticos, temas xornalísticos, homenaxes, en fin, ten todo isto. E para min, ademais, supuxo incorporarlle un longo epílogo no que se editaron pois os traballiños que eu fixen sobre Avelino, tanto na súa vida como póstumamente, que xa foron publicados noutras revistas, Grial, Encrucillada, revista que teñen os da lá de Xermolos, de Guitiriz, bueno, noutros medios. Creo que a edición pois ten moita vixencia, ten moita vida, porque aquí hai moito da Galicia toda das últimas décadas, non? Da Galicia e do mundo, porque, como dicía, Avelino estaba sempre presente, sempre atento en todo o que acontecía, non? Facía crónica do acontecer dos temas máis variados. Se me deixas presentar este de Avelino, porque é unha frase moi bonita, que publicara el hai uns anos, con o título dun libro, Avelino Pousa Antelo, Galicia, tarefa urxente. Bueno, pois Galicia segue a ser unha tarefa urxente, non? Exactamente. Pois mansa obra, entón. Mansa obra. Moitas gracias a vos. A ti, Amancio, unha forte aperta. Unha forte aperta tamén. Hola, Valentín, que tal? Hola, moi ben, Xan. Alégrome. Bueno, hoxe nos reúne a figura e o amigo Avelino Pousa Antelo, de quen, de unha outra maneira, estamos conmemorando nesta conversa o 10º cabodano. Cal é a primeira imaxe que tes sobre Avelino? Pois eu era moi novo cando coñecín Avelino, estou che falando de que tería 20 tantos anos. Recordo o fondo impacto que me causou coñecelo, porque para min foi
como conectar con esa xeración ponte que nos unía cos patriarcas da nosa cultura, que eu coñecía por ter estudado a súa biografía e a súa obra, non? Avelino foi o enlace para moita xente, entre as que me conto, que nos daba unha referencia fidedigna de primeira man, pois de Castelao, de Álvaro das Casas, de Ángel Casal, de Camilo Díaz Baliño, é dicir, conectara con toda aquela xente antes do grande desastre da Guerra Civil e de que as súas vías pois correran a sorte que lles tocou, non? Un ano máis hacemos este sinxelo homenaxe a un home que é símbolo e bandeira os galeguistas, os naturalistas galegos, os galegos originais. Claro, é unha xeración que nos aínda que no tempo non quedaba tan lonxe, a súa biografía e o seu percurso vital, cando menos en Galicia, sí quedaba moi lonxe, era imposible conectar con eles, moitos xa morreran, outros quedaron así, dicir, había moitos anos de que esa xente toda non tiña actividade en Galicia. Entón, Avelino non só os coñecera, senón que tiña como asumido o labor de transmitir aos máis novos e ás máis novas, non? A memoria daquele tempo e de ter tratado na súa xuventude de primeira man con esta xente. Traemos hoxe aquí a memoria de Ángel Casal, un membro sobranceiro da Galicia mártir. Nace na Coruña o 17 de decembro de 1895 e morre aquí, asasinado o 19 de agosto de 1936, aos seus 41 fecundos anos dunha vida entregada á causa de Galicia. Penso que para ti esa experiencia sendo un chaval, una persoa nova, estabas estudando, estabas abriéndote a ese mundo. 21 anos, 22 anos, 23 anos, por aí sería a idade, sí. Claro, coido que habrá sido una experiencia muy importante, ¿no? Porque alguien que ha vivido, como decías tú perfectamente, digamos, toda esa trayectoria de la primera mitad do século XX como un protagonista, y o falar de todas esas persoas, penso que en ti evidentemente significou unha experiencia moi enriquecedora. Sí, e ademais, o que te digo eu, Avelino tiña esa misión, non? Tiña moi asumido de que un dos seus papéis fundamentais no sistema cultural nese momento era transmitir esas vivencias que el tiña con esa xeración. Porque logo tamén conocín outra xente, como, ainda que fose dunha forma bastante máis leve que conocín a Avelino, pero conocín a Carballo Calero, conocín a Fraguas, que falaban de moitos temas interesantes, pero claro, xa eran intelectuais que falaban do seu ámbito do coñecemento, da historia, no caso de Fraguas, da antropoloxía, no caso de literatura de Carballo Calero, pero para sacarlles algo das súas vivencias con esa outra xeración, xa tiñas que ir a unha conversa moito máis específica, é dicir, xa tiñas que conducilos aí, non? Xa eran, digamos que popes da cultura que falaban do que eles querían e lle daba a gana. Un rapaz novo normalmente non nos conducía por onde quería. Pero Avelino sí tiña asumido ese rol, ese papel, non? Entón, ele onde estaba, pois falaba de Castelao, do tempo que lle tocou vivir con ele, tampouco non fora tanto, non? Pero reiteraba sempre ese coñecemento. Eu acórdome que era capaz case de repetir a súa narración de cando escoitou aquel día de maio a intervención de Castelao en Santiago, reiteraba tantas veces, e iso que facía era acercarte a Castelao as túas vivencias, estabas diante dunha persoa que o tratara, que o vira, que o escoitara. Coido que andando en coche con Avelino de un lado para outro percorrendo Galicia, máis de unha anécdota debe ter para compartir, si queres. Moitas, a ver, Avelino, para min, estamos falando do principio, pero Avelino acabou sendo
bueno, como da familia, del grupo, aquel grupo de xente que en torno á Fundación Castelao e a súa actividade, pois, claro, percorría Galicia, Avelino, e con el, pois, moitos de nós, non? Naquel momento, pois, Santiago Gustavo Valencia, David Zotero, Miguel Anxo Seixas, que hoxe é presidente da Fundación, Enrique Monteagudo era secretario, logo había outras persoas que, ainda que tiñan un cargo institucional na Fundación, non se prodigaban tanto, pero si estaban aí, Alfonso Paz Andrade, pois Xerardo Fernández Albor, xente que, bueno, que dábamos, eu era o máis novo, Amancio Liñares, claro, eu era moito máis novo que eles, pero, bueno, teño que dicir que, bueno, para mí foi unha escola de luxo, non? Poder traballar xa con toda esa xente. E con Avelino dun coche, efectivamente, non levando Avelino dun lado para outro, a Avelino, a Gustavo, a Buín de Tembra, a tantos deles, que, claro, calquera conversa que tiñan, a que fose a máis trivial o café, eu non paraba de recoller datos e de aprender cousas, evidentemente, porque a miña mente estaba totalmente nova, era un luxazo poder contar con eles, non? E tanto no ámbito intelectual, histórico, máis formal, como que tamén no informal, porque Avelino era moi humano. Sí. Cunha proximidade increíble, que, bueno, que pasaba ben case con calquera cousa, escoitando uns gaiteiros, cantando, tomando un vaso, en calquera sitio. Avelino sempre estaba contento. Este era outro matiz dele, é dicir, ele non era, mesmo cando falaba de cuestións tráxicas que tiña que ver ca guerra, que tiña que ver ca morte de moitos galeguistas e moitas persoas represaliadas, ele non se enfadaba con todo isto, nin notabas nunca, por suposto, ningunha ansia de vinganza, nin de resquemor, contábacho como que era, como aquel tempo pasado que lle tocou vivir. E logo tiña tamén moitísimas vivencias moi simpáticas, porque Avelino era un home moi pavero, moi bonachón, pero ao mesmo tempo que lle gustaba a troula, que lle gustaban, pois, a súa xuventude, evidentemente, as festas, as mozas, a música, e claro, contaba aquelas anécdotas tamén contextualizadas na época. E claro, que non era fartarse de rir con ele, porque sabía contar, aparte era un bo contador de historias, e pasaba moi ben con iso, non? Outra cousa tamén era que nunca tiña presa para nada. Avelino nunca tiña presa para ir de un lado para outro, ni siquiera para volver á casa, non? Ainda que fose tarde, e fose de noite. Xa o Avelino de idade avanzada, non? Unha cousa que chamaba a atención dele era o aguante que tiña, non? Eu recordo con moita afectividade, por exemplo, pois, o día da miña boda, sin ir máis longe, non? Que claro, Avelino, imagínate, pois foi, leu as preces na igrexa, estivo con nós todo o tempo, e a hora da cea, pois axudou a facer a queimada, eu creo que marchou para a casa, pois non che digo, pois, ás 5 ou 6 da mañá. Estamos falando dun Avelino, ao mellor xa con 90 anos, con cerca de 90 anos, non me acordo, foi no ano 2001, non sei cantos anos, e nesa altura, pero era un Avelino de idade avanzada. Pois o Avelino, Santiago Gustavo Valencia, eran unhas persoas así, que aínda que tiñan a idade case de poder ser xa non meu pai, senón meus avós, pois tiñan unha convivencia, un saber estar, unha gana de vivir e de gozar da vida, non? Increíble, non? A pesar de todas as circunstancias tráxicas que lle tocara pasar, a súa dura historia, pois tiñan un carácter moi aberto, moi festivo e moi alegre. E todos estes elementos que componen o seu perfil, a súa radiografía humana, falan evidentemente tamén de unha xeneración, de uns sentimentos. Cal é o legado que nos deixa Avelino? Creo que é esa testemunha da xeración que viviu moi novo a guerra, ele fixo a guerra, de conductor de ambulancia, contaba sempre. Viviu a guerra moi novo, e logo a xeración de posguerra, evidentemente, a xeración dos galeguistas que sobreviviron como puideron no interior, pero que ao mesmo tempo non deixaron de realizarse na vida. Quer dizer, que en tempos moi difíciles para ter unha actividade intelectual, para ter mesmo unha actividade docente, ele era mestre, non podemos esquecer isto, a súa vivencia na Granxa Barreiros, logo coa misión biolóxica en Canarias, logo de volta aquí de mestre en Cesures, non deixou nunca de ter actividade e de facer dentro do que podía, pois ter a súa actividade, non? Lucho do Peto, que así como chamaban
no seu lugar, sempre me quedei cunha frase del cando fixo un grupo musical que creo que lembrar que se chamaba Avelino e sus Jabatos. Sí, sí. Xa que non nos deixan fadar, toquemos. Toquemos. Ilustra moi ben cal era a mentalidade deles, non? Resistir como se podía, e facer a actividade que se pudera, hasta que logo chega os tempos da democracia, e xa, bueno, o Partido Galeguista, eu xa coñeci en outro contexto, evidentemente, en tempo de democracia consolidada, pero Avelino sempre foi esa persoa vital que sempre é moi posibilista. Sí, sí. Sempre foi consciente de que había que facer o que se podía facer, e o que dábamos feito, ata onde dábamos chegado, non? Tampouco era un iluso, nin tampouco era unha persoa que puxese un umbral de satisfacción tan elevado que logo vivise na permanente decepción, no permanente inconformismo, non. Ele era unha persoa que tiña claro que se tiñamos que ir a un sitio, poñer unhas flores, pois, en homenaxe a un persoeiro histórico, bueno, se había monumento, se non, pois pillamos as flores ao pé do Piñeiro, e non pasaba nada, non? Quer decir que era así, non era de queixarse, non era de estar sempre añorando o pasado, non, el contábache moitísimas cousas do pasado, pero tamén sen añoranza, non? Nese sentido era unha persoa moi atractiva, porque tanto valía para falar cun mozo, como cun vello, como para dar unha charla, unha conferencia. Exactamente, sí. El sabía facerse interesante en calquera foro, non? Tanto valía para estar falando nun congreso, como para estar falando, pois iso, con un grupo de amigos, tomando un viño en Riaxo, onde tocase actuar, non? Eu creo que quedome con esa parte, non? Coa súa humanidade, coa súa memoria, era un homem que tiña moi boa memoria tamén, e que se acordaba de moitas cousas, e que logo, bueno, que as contaba, reiteraba moitas veces a mesma historia, non? Pero iso tamén facía que te acordases ben. E logo tamén se notaba que era mestre, tiña unha forma moi didáctica, moi pedagóxica de explicar as cousas, e iso tamén concurría nel, pois esa forma de que o facía un home evidentemente inesquecible e un persoeiro singular, non? Como digo, esa xeración ponte, non? Que nos comunicou os máis novos, os que xa prácticamente non vivimos nin o franquismo, pero que nos valeu de enciclopedia viva do que foi aquel tempo, de que foron todas as evidencias, e ao mesmo tempo vivir con nós e axudarnos a entender moitas cousas e a facer moitas cousas que entendemos e que concebimos que é necesario seguir mantendo na memoria, porque forman parte tamén do noso presente, e que herdamos dele do seu grupo, da súa xeración. Bueno, entón, con estas pinceladas, Valentín García Gómez, secretario xeral de Política Lingüística, pasamos a visionar o meu documental Lembranzas e reflexións de Avelino Pousa Antelo. Moitas grazas, Valentín. Grazas a vos. Empecé de neno a andar facendo por ali trastadas, como fan máis ou menos todos os nenos. Asistín a unha das pobres escoliñas que había ali. Concretamente estaba nun local da casa onde eu nací. Recanto matricial, familia, terra, nora día da losada, compañeira, nenos, barreiros, canta verdadeira esencia da túa esencia aquí se encerra. Soños de Castelao, que non desterran nada e ninguén da túa alma enteira, que sabe ser alegre, agasalleira e declarar a todo mal a guerra. Fuches ese serás un autoguía, pros que loitamos na pedagoxía, enroita cantas veces desnortada. Unha escola da vida e para a vida ensinou a túa alma esclarecida, de Galicia por sempre enamorada.
Eu nací un 14 de maio de 1914 nunha aldea da parroquia de San Xoán de Barcala, concello da Baña, na provincia da Coruña, nunha familia que foi numerosa. Fomos 9 irmáns. Meu avó era un labrego dunha aldea desta parroquia, da aldea de Arzón. Daquela aldea, pois seguramente era o labrego máis importante. San Xoán de Barcala tiña unha entidade moi especial dentro do que era, lóxicamente, o concello no que está incrustada, non? Tiña unha vivencia, unha vida extraordinaria, porque, de feito, posteriormente, de algo lle ven tamén ao propio Avelino Pousa, tiña unha actividade agrícola e gandeira moi importante. Pero tamén hai que pensar que nos anos 20, coa ditadura de Primo de Rivera, curiosamente, xordeu unha esperanza de cambio. Todo o dinamismo das aldeas e todo aquilo pois concentrouse ante esa idea de progreso que lóxicamente foi falsa. Estuve nun seminario 5 anos, aprobei 6 cursos. Tuve bastante boas notas, casi todos os meritísimos que eran os sobresaínte, pero cando eu estudiaba segundo deixou meu irmán. E entón meu pai quería que deixara eu tamén a que estudiara outra cousa. Pero daquela parecíame que tiña vocación e non quixen deixar. O 14 de abril, oí unha charanga, estábamos nun salón de estudios no seminario, e oí unha charanga con aquel charín, tarín, tararín, o hino de reo que oína non sabía que era, pero sonábame que aquilo debía ser o hino revolucionario, e entón pois xa lle escribín inmediatamente a meu pai que viñera a sacarme ali. Meu pai sempre foi un arcallán tremendo, pois díxolle ao avó que escoitara que iban queimar o seminario e que ele non tiña vocación de carne asada, que o viñera a sacar de ali que os iban a queimar a todos. Entón o avó enseguida foi a buscar e xa saliu ese mesmo día de externo. O 14 de abril de 1931 proclámase a Segunda República. Poucos meses despois, en decembro dese mesmo ano, nace o Partido Galeguista, a primeira expresión de autoorganización política de Galicia, que supuxo para milleiros de galegos, entre eles o mozo Avelino Pousa Antelo, un dos fitos máis salientables da súa vida. Hai un momento crucial que é o 10 de maio de 1931. El asiste a un mitin de promoción galega no que falan Álvaro das Casas, Antón Vilar Ponte, Paz Andrade, e remata o acto Castelao. E foi escoitar a Castelao e salir dali galego de por vida e máis vidas que tuvera, como sempre di el. A naturalidade, esa cousa especial que eu lle atopei a Castelao, fixo que eu salira dai marcado como galeguista. Comenteino con un amigo, o Gando Vázquez, que fora comigo tamén ali, era compañeiro tamén do seminario, e dixen o Gando, eu atopei o meu camiño. Eu coido que esa data, que foi o 10 de maio do 31, hai que tomala como o punto de non retorno. Algo así como poñerlle nome ao seu ideal, ás súas arelas e ao seu labor. Porque el galeguista, no sentido de ser o que dixen antes, persoa integrada totalmente no seu povo, creo que iso foi no desde moi novo. Empecé a poñerme en contacto cos rapaces das mocedades galeguistas, que daquelas facíamos casi de recadeiros ao servicio do Partido Galeguista. Empecé a facer algunha cousa tan curiosa como con outros salir a venderlle libros de imprenta a nós. Recordo o orgullo que viñamos cando lográbamos vender unha dúcia ou dúcia e media de libros. Foi unha das primeiras aventuras gratas ao servicio do galeguismo cultural. O Partido Galeguista integrouse inicialmente a base dunhos principios comúns de consenso, corrientes de esquerda e corrientes de dereita. O mismo se fixo coas mocedades galeguistas, había grupos nas principais cidades e en distintas vilas de Galicia. Entonces, considerouse que era necesario agrupar, reestructurar, organizar todas estas mocedades nunha federación que se chamou Federación de Mocedades Galeguistas,
controlada inicialmente polo Partido Galeguista, inda que con autonomía, é dicir, as mocedades galeguistas tiñan unha proyección máis puramente nacionalista que o propio partido. Avelino crea todo un auténtico xermolo de galeguismo dentro das mocidades en toda a comarca de Barcala. Non nos olvidemos que persoas como Picallo, como Suárez Picallo, persoas como Gando Vázquez, están continuamente, de feito incluso as propias irmáns de Avelino, Pousa, naquela zona, en San Xoán de Barcala, eran coñecidas como as Picallas. Entonces creou toda tanto en Negreira, como en Barcala, como na Baña, foi creando todo un mundo, todas unhas células de mocidades coordenadas por el, que, de feito, despois figura xa dentro do que son as mocidades galeguistas desde Santiago, figura como delegado de toda aquela zona. Había unha peña, a peña dos galeguistas, que era no bar Derby, que sigue existindo, curiosamente, existe o Teatro Principal, existe o bar Derby, e son capaz de situar hoxe onde se reunía a peña do Santiago, e de todos os galeguistas que pasaban por Santiago viñan sempre a esa peña. Estábamos escoitando aquela xente, aqueles homes, como se escoitáramos a alguén, casi uns seres sagrados. Intuíamos que tiñamos diante a xeneración máis importante que tivera Galicia seguramente ao longo de toda a súa historia. Nos primeiros meses de 1936, Avelino Pousa Antelo comeza o servizo militar e aos poucos aproba en Santiago as oposicións ao magisterio, vocación que marcará tamén o resto da súa vida. Avelino participa entusiasta e activamente na campaña polo plebiscito do Estatuto da Autonomía, que se celebra o 28 de xuño de 1936. O triunfo do sí á autonomía de Galicia abre as portas a un novo e esperanzador futuro. A campaña do Estatuto do ano 36 era a gran esperanza que tiña o pobo galego. Eran moitos anos que xa se levaba neste plantexamento, mesmo casi se pode dicir, desde a fundación do propio Partido Galeguista. A primeira idea é o Estatuto. Avelino participou en mítines e participou moi directamente en Santiago de Compostela, pois en toda a campaña do Estatuto de Galiza, e, lóxicamente, tamén formou parte, podese culpabilizar do éxito que se tuvo neste plebiscito. Avelino Pousa Antelo, que sí, que conoceu a Castelao e que estuvo moitas cousas aí, ten, me parece que 5 ou 6 anos máis que a min e ainda conoceu mellor. Ele estuvo tamén na campaña do Estatuto. Ele pode acreditar de que os comunistas traballamos moito máis que os mesmos galeguistas polo Estatuto, pintando a calles, pintando a cosas, facendo propaganda, verdadeiramente, en eso nos habíamos volcado. Pero o galeguismo en sí nos parecía un pouco de dereitas. E no día anterior ao plebiscito, o día noite do 27 e 28, formaron uns equipos con rapaces destes para facer unhas pintadas no chan, non nas pedras sagradas, no chan. E entón, o meu equipo iba Isaac Díaz Pardo e iba outro grupiño, era o único galeguista, era eu. E levábamos unhas consignas por escrito, a máquina poñendo autonomía, sí, estatuto, sí, votade a autonomía por Galicia, tal. Pero xa, subindo ali Rosalía Castro, empezan a poñer URSS, viva Rusia, pois ali cabreira, e entón ocorreuseme, dinlle unha patada ao caldeiro do chapapote e jodinlle a industria. As arelas transformadoras e democráticas expresadas libremente polo pobo galego fican truncadas polo alzamento fascista do 18 de xullo de 1936. O nacional-catolicismo asulaga de terror a nosa terra e a escola convértese nun campo de batalla. Mortes, xuízos, cárcere, sumarios e suspensións de empregos e soldos van ser unha constante na vida dos mestres galegos. O respeto pola vida e as oposicións aprobadas por Avelino Pousa non terán vixencia até 40 anos despois. Avelino Pousa, isto pilló
coa súa grande esperanza a realización da súa carreira de mestre que queda truncada, a persecución, de alguna maneira as ameazas un pouco solapadas, pero si ameazas, é a súa situación militar, non? Que está facendo tamén a Mili. Entón isto, pero sobre todo, el confeso sempre, Avelino, o que máis duido queda é daquela gran porta de frescura que se abriu, aquela liberación tan grande que proporcionaba para Galiza o Partido Galeguista nas eleccións, aquela enorme perspectiva do horizonte que quedou totalmente truncado. E, lóxicamente, claro, aquilo deu exilio, deu cadea, deu morte, pero deu silencio. Houbo aquele exilio interior que foi realmente terrible. Primeiro, unha etapa de non explicarnos que poder pasar aquí. Despois, unha etapa de hai que sobrevivir como sexa. E entón, dándonos noxo, dándonos asco total. A loita pola vida é o primeiro, e entón faz o que sea, mandanche erguer a man, erguía a man, e mandanche dicir arriba, esta ca lengua pequena estabas cagando na mai que pariu a todos aqueles desgraciados que te obligaban incluso a querer renunciar á túa dignidade, pero claro, querías a man, e decías arriba España, e arriba todo que sei, e coa lengua pequena maldecindo, e que vos partan un rayo, non tedes dereito a vivir, sodes unha escoria, pero unha escoria que vos pon polo terror. Avelino, despois de que remata a guerra, está como desnortado. El estivo no exército vencedor cando el era do outro bando perdedor, incluso nos dio un intento de fuxida que non resultou, de pasar dunhas fileiras, as fileiras franquistas, as fileiras republicanas en plena contenda, non? Entonces o magisterio para ele era un medio de vida, supuxo o reencontro cos nenos, o iniciar unha nova etapa da súa vida, pero nun escenario pois de moita miseria, represión, aquelas cousas que el soñara estaban prohibidas, o cultivo do galego, a autonomía. Houve unhas oposicións no ano 41, fixo un exercicio para aprobar o primeiro, eu pensei que ia aprobar, puñetas, suspendéronme e soupen que chegara unha recomendación dun crego veciño en que dicía que eu era un perigoso roxo separatista. Tuve unha primeira escoliña interina en Castriz, en Santa Comba, na Coruña, e despois tuve outra serie delas, e despois marchei a facer oposicións a Lugo, no ano 44. En Lugo, pois, serán uns anos moi intensos, moi mozos, tamén de tristura por todo o que significa a posguerra. El di que se refuxia bastante pois, no mundo das pandillas de amigos, da parranda ou incluso máis intimistamente da poesía que cultiva. Estando nesa contorna de Lugo é cando coñece a súa, que será a súa dona, Nora Díaz Losada, e ali recibe a oferta de don Antonio Fernández López e proponlle a Escola Agrícola da Granxa Barreiros. Don Antonio Fernández López proporcionalle a Pousa Antelo a posibilidade de facer a escola ideal que el pensaba que había que facer no mundo rural galego nun momento en que para os galeguistas a dictadura estaba asoballando todo, parecíalles absolutamente todo o seu ideal perdido. Unha escola que se soñaba e se practicaba, se levaba adiante día a día, inserida na vida rural galega, non? Para que os nenos pois, non sentisen complexo de inferioridade con respecto aos da cidade, para que valorasen a súa lingua, a súa cultura, as súas tradicións, e tamén para que aplicasen pois, con aquelas pequenas hortas escolares ou coas prácticas de visitas ás aldeas da contorna, etc., para que fixasen unha pedagogía viva, non? Práctica e non soamente teórica. Pousa Antelo inspirouse no que podíamos chamar os principios máis queridos
da escola republicana e galeguista. Parece unha contradición que iso pudese facer baixo a dictadura? Pois fixo. Como? Naturalmente, guardando as formas. Poñerei un exemplo. Na escola de Barreiros nunca houbo o retrato de Franco, pero tampouco había outro retrato. El marcha despois destas 7 anos dirixindo a Escola Agrícola da Granxa Barreiros, que foi unha etapa para el moi ilusionada, e marchouse, entre outras razóns, por certas diferencias con Antonio Fernández, que era o mecenas dese proxecto. E aparte que tamén estaba de acordo coa misión biolóxica para intentar en Canarias facer unha millora do millo dali, facendo cruces con líneas puras de outros lugares, e ademais que ingresou de novo no Magisterio Nacional e estuvo tamén de mestre ali. Pido todas as escoliñas un pouco boas cerca da costa. Eu despois pedín, de acordo coa misión biolóxica, en Canarias, con vistas a producir ali millo durante o inverno, para botar 2 cosechas que naquel tempo podían unha revolución para a selección de millo, a creación de líneas puras, en vez de 8 anos que levaba, podía 4, que iso era importantísimo. E mandaron a Canarias ao Val da Orotava. E meu pai estaba encantado en Canarias, porque di que el, o único problema que tiña en Canarias era que non podía vir a Galicia nas vacacións, porque no verán era cando máis tiña que traballar para o Cabildo. Pero, claro, en canto José Luis Blanco lle chama e lle di que teña outro proxecto aquí en Galicia, que o quere para segundo del aquí en Semillas Seletas, meu pai, me parece que esa mesma semana xa colleu un barco e se chegou por aquí. Collín o famoso aquel buque portugués Santa María, aquel mesmo día, presenteime en Vigo, onde me esperaba don José e tal, e uns directores destas empresas, para darme un recibimento estupendo e unha mariscada antolóxica. Bueno, e entón, viñenme pa aquí, pido a excelencia outra vez, viñenme pa aquí, estuve 4 anos traballando en Semillas Selectas, realmente recorrendo Galicia de cabo a rabo, dando charlas de divulgación e facendo ventas desta empresa. Marchase a Zaragoza para dirixir unha explotación gandeira e para seguir facendo traballos con millo. E botali 7 anos. Bueno, ali creo que tamén tuvo discrepancias con Pepe Arxeriz, que era o que o manda máis, por decir de alguna maneira, dese proxecto, non? E, bueno, eu de ali teño vivencias de pequena. E o que recordo é que íbamos moito polo centro galego, porque el sempre tuvo a necesidade de non perder os vínculos coa súa terra. Foi un pouco revolucionario ali no centro galego de Zaragoza, querendo galeguizar aquilo era un montaxe ao servicio dos caciquillos políticos, e ali foi un pouco belixerante, tuve unhas cuantas aventuras simpáticas, pero acabouse e pedín o reingreso no magisterio, e volvín xa de mestre para aquí, para Ponte de Sures, onde botei os últimos meus 14 anos de mestre. Eu fui o divulgador do cooperativismo, organizador de varias cooperativas, pero sobre todo o gran divulgador do cooperativismo dos anos 70. Entón o cooperativismo dalle 2 posibilidades. Unha, digamos, técnica, e é que cooperativismo significa unión, únese a xente, une as terras, prodúcense unidades agrarias suficientemente amplias para poder ser cultivadas por métodos modernos, mecanizadas, etc. E, por outro lado, o cooperativismo dalle, digamos, unha cuestión moral, e é que naquelas épocas de dictadura, non nos esquezamos, o cooperativismo significa cada persona un voto. A resistencia á ditadura é cada vez maior, e a morte do xeneral Franco o 20 de novembro de 1975 abre definitivamente as portas á democracia.
Avelino Pousa Antelo leva agora á vida política a súa vocación pedagóxica e asume decididamente o compromiso político e partidario como o fixeran os seus mestres do Partido Galeguista e participa do Partido Galego Socialdemócrata, para máis tarde promover a refundación do novo Partido Galeguista, que presidiu entre 1979 e 1983. Nos últimos anos do franquismo, pois introducíndose nas plataformas que hai así de galeguistas, en asociacións culturais, no tema do Pedrón de Ouro, que nace tamén na década dos 60, alrededor do Patronato Rosaría de Castro, vai un pouco furando pois nunha sociedade que parece que empeza a ter arelas de cambio. Chega un momento no que se deu conta de que o que ele estaba facendo no campo da pedagogía, no campo da divulgación agraria, etc., feito dentro dun partido político, tiña moita máis trascendencia, podía producir maiores efectos. Entón, cando dos partidos que había en Galicia, ele non se lle ocurría de ningún modo participar nun partido que non fose galego, pois o Partido Socialdemócrata Galego, que posiblemente era dos que había naquele momento en funcionamento o que máis se parecía ao seu ideal tanto social como político, pero que ademais militaban nel persoas moi queridas del, persoas que incluso participaran no Partido Galeguista. O Partido Galeguista non cabe duda que sempre foi ese sabor que queda na boca dun dozor especial, non? Entón, o querer buscar algo que saiba igual co que sabía, non? Lóxicamente os tempos pasaron, pero aínda había moita xente, quero dicir que moita xente viva como don Paco de Riago, Ramón Piñeiro, Xaime Couto, Avelino Pousa, don Ramón Martínez López, o sea, aínda había moitísimas persoas que estuveran naquel partido e que realmente vían posibilidades para este partido dentro do abano que había en Galiza. Eu fun os que despois do fracaso electoral no 79, me parece, daquel grupiño do Pegasede, no que eu estaba, e do PPDG, que era isto, que onde están aí, pois eu, despois daquilo, tivemos unhas negociacións moi longas, eu fui o que propuxen que o novo partido se chamase Partido Galeguista. E contei ademais unha anécdota, dando unha charla cooperativa en unha parroquia aquí da Estrada, houbera unha paisaniña que dixérame: se houbera un partido como aquel Partido Galeguista, eu quedei abrallado, asombrado, debían arregalar os ollos moito, e aquilo para min, a min mismo, confeso, que me alumbrou unha posibilidade que non era verdade. Aquela muller era unha excepción, era unha gratísima excepción. O resto de Galicia había esquecido por completo aquilo. Os desexos do sempre incansable Avelino por doutar a Galicia dunha ponte co pasado exemplar do galeguismo expresado nas trayectorias de Daniel Castelao, Alexandre Bóveda e Ángel Casal levo a promover xunto a Ramón Martínez López a creación da Fundación Castelao, ocupando o cargo de secretario até 1993, ano no que resultará elixido presidente da Fundación e no que recibirá a Medalla Castelao da Xunta de Galicia. A idea de Fundación Castelao, que nace no 1984, pois é un pouco coa idea de, primeiro, reactivar a figura, o pensamento e a obra de Castelao, pero, sobre todo, empezar a pensar de como traer a Castelao a Galiza. En 1986 ian cumplirse 100 anos do nacemento de Castelao. Reunímonos pois, para crear unha fundación que levase o seu nome a defender o seu ideario, non? O Castelao literato, o Castelao artista, o Castelao político, o Castelao tan poliédrico, tan polifacético. A Castelao debe ser para alguén que sirva a Galicia no aspecto máis amplio da cultura, da economía, da historia, do que sea, da investigación, todo aquilo que significa servir a Galicia cunha ética que, polo menos, sea algo semellante á de Castelao. Por eso, naceu a Fundación,
para manter esta ética. Que me parece que despois de saber o que ele sofreu, xa pola vista e tudo, cego e tudo, que lhe vou dizer? Agora, no fundo, parece-me que sinto unha gran satisfacción, porque parece-me que é merecedor de que eles fazem o que eles estão fazendo. Non o digo por orgullo, non? Pero, agora, no fundo, parece-me que me gusta moito tudo o que lhe fazem. Sigue sendo aquel mozo inconformista, aquel mozo rebelde que nos estimula todos os días a todos a andar a máis velocidade, non nos deixa parar. El decatouse de moi novo que era membro dun pobo que está nun país asoballados e en cada momento fixo aquilo que lle pareceu máis útil para lograr o soerguemento dese pobo. En pedagogía, en agrarismo e en galeguismo, pois están un pouco as claves da personalidade deste home entusiasta, sempre amigo de estar rodeado de xente moza e que sempre, como ten escrito nalgún dos seus libros, sempre considera que Galicia é unha tarefa urxente, pois para que fan falta moitos folgos e moita entrega, non? Sempre foi un amigo, un compañeiro, unha persona que, non sei, que compartiu con nos as súas inquedanzas, as súas... É un referente para nós, o noso pai. Fai pouco o nombraron fillo adoptivo de aquí do concello onde vivimos. E digo, pois ti pode ser o fillo adoptivo de Teo, pero para nós eres o noso pai predilecto. É o amigo, o mestre, e sobre todo, pois eso, o pai que nos influiu en toda a nosa vida. Sigo sendo galeguista, pero fora de calquer forza xa militante política. E aquí estou, sendo galeguista, sendo presidente da Fundación Castelao, sendo secretario da Fundación do Pedrón de Ouro e sendo tamén membro da Fundación Alexandre Bóveda.